Só un de cada 3 fogares aproveita o 100% os alimentos, sen tirar absolutamente nada. Hoxe imos dar algunhas claves para evitar ese desperdicio que afecta sobre todo aos produtos frescos, e co que cada vez hai máis concienciación. A comida non se pode tirar, está clarísimo, ¿no? A día de hoxe, nos tempos que corremos, tal como están os prezos, as subidas, facer máis hincapié en que se antes non se podía, agora menos ainda. Sempre se busca a maneira de aproveitar o máximo posible, pois se é fruta faise unha compota, non están os tempos para tirar. Querido Santi, hola! Home, moi bons días, que é? Vos por aquí hoxe? Bueno, é que che veño preguntar a ver como faz ti para non desperdiciar alimentos, que é moi importante. Sabes que solemos facer que nos encanta? Escabeche. Ai, en Somos escabeche. un loco do escabeche. Faz uns lirios, mismo lirios, fritos, ou calquer outro peixe a plancha, mételos en escabeche, tes peixe para toda a semana, E depois outra cousa, calquer trapallada que sobra, tupper pa nevera. Silvia, cada vez máis negocios estades concienciados contra o desperdicio de alimentos. Por exemplo, aquí non se tira nada. No, si vemos que en un momento dado pues ya no se puede aprovechar, se lo ofrecemos a los clientes habituales y se lo regalamos. Fruta, verdura, que es lo que más rápido a veces se estropea, y luego pues también pues cualquier otro producto envasado pero que también tenga una fecha de caducidad. Neste caso, nos tempos que corren un poquinho que fixemos é buscar algunha aplicación online, encargar ese produto, comprarlo e vir buscarlo aquí no noso comercio, non? Despois a maiores, o sea, así, o que fixemos é nos directamente facemos un pequeno pack e xa o damos directamente nos, e a verdade é que a demanda é moi grande, non? Maica, ti tiras moita comida habitualmente na casa? Bueno, pues habitualmente no. No hago una compra semanal. Voy cada 2 por 3 al súper. Según me apetezca, hago. Nos últimos anos, a xente intenta levar realmente o que vai consumir. Como din os clientes, mañán é outro día. Xa non é cuestión de decir compramos, levamos polo loco, non. O que pasa que económicamente non se pode e anda todo o mundo moi xustiño. Ahora, si o puesto se está vacío, non o vendes. Eso, así de claro. O puesto ten que estar cheo e, sobre todo, calidad. Tirar, tírase sempre. Todos os días, ou yo metes a xente, hai que darllo. Pero nos desperdiciar pouco. Aproveitase pa casa e, se non, pois hai animales que tamén teñen que comer. Va a levar un trociño de pan que vou guardar eu, vale? Ai, carai, sempre que veño levo armas cheas. Antes de tiralo, que é o que estamos falando, pois, saber, sempre se fai un cariño. Sempre hai bocas que alimentar, eso está claro. Moitas gracias, pa. Sempre, nada, a vos.